Sempre con nós, aínda que sen vos. Con este cartel, as familias dos 21 falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo recordan a tripulación do barco. Nosotros no ponemos como condición en ningún momento que se encuentren los cuerpos, simplemente queremos que se baje al barco para una investigación que sea plena. No vamos a parar, no vamos a olvidar a los nuestros y no vamos a dejar de pedir esto. Esta mañá, en primeira fila, asistiron á lectura da declaración institucional na que a Corporación de Pontevedra fixo súas as demandas das familias. Acordamos instar ao Goberno de España a posta en marcha en coordinación co Goberno canadiano dunha operación de traballo subacuático que permita localizar o buque Villa de Pitanxo, descender ao mesmo e elaborar un traballo fotográfico e audiovisual sobre o estado do mesmo, así como recoñecer a súa contorna e zona exterior do buque para verificar a localización dos corpos. O texto que se leu no pleno de hoxe foi aprobado por unanimidade por todos os concelleiros pontevedreses. Nel recordan que o pronunciamento da Fiscalía, que apunta a existencia de indicios de 21 casos de homicidio imprudente no naufraxo, fai aínda máis necesario que se obteñan imaxes do pecio afundido en Terranova. El barco es una prueba fundamental. A ver, y que se siga escudando el señor Miñones en decir, textualmente lo dice en su escrito, nadie puede asegurar el éxito de la recuperación de los 12 cuerpos, por lo tanto, no se baja el barco. Oiga, nadie dijo eso. E agora, máis que nunca, o visionado do estado do barco arroxaría datos para o bo descurrer da investigación e, consecuentemente, para o esclarecemento da verdade. A intención das familias é que cada vez sexan máis os concellos que decidan apoiar as súas reclamacións.